E xa que nos imos achegando o Samaín, le dice a Costas acaba de sacar un novo título da colección dos mini mortos, neste caso, o Día dos Vivos, porque para nós o Samaín é o Día dos Mortos, pero claro, para os mortos é o Día dos Vivos, aí cambian as cousas totalmente. E vamos explicar pois como cambia iso, porque, por exemplo, hai que facer uns disfraces moi distintos aos que nós facemos. E hai unhas festas moi especiais, que tampouco teñen que ver cas nosas. Pero para iso hai que lelo e enterarse como cambia o Día dos Mortos para o Día dos Vivos.